Ponte aquí. Ponte aquí. Bueno. Non podo deixar de pedir outro aplauso máis e de que lle caia todo. Aí está o aplauso para o prato de Begoña. Ai. Como estás? Moi ben. Arrecende ben? Arrecende moi Temos ben. uns pratos espectaculares feitos con ovo. Oxe, temos por un lado os ovos ao vaso que fixo Xulio e por outro lado ese revolto ao baño de María que fixo Begoña Vázquez. Así que, Rosa de Noia, chegou o momento de probar. Cando queiras, podes probar. Uf, mira, espera. Silencio. Está probando. Uf, que tensión. Aí está, probando o de Begoña Vázquez. Ese revolto maravilloso co que Xulio non estaba moi de acordo, pero... Está moi rico. Oi, está moi bo. No, yo no estoy de acuerdo. Está moi bo. Vamos a repartir 50 euriños. Luis de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, estou ahora salivando un poquinho. Normal. A mí pásame todos os días e mira o que teño que sufrir. Entendes? Sí, bueno, sufrimos todos. Claro, a vida é dura como o caño todo verdura. Por 50 euros, vamos alá, como se chama o prato que cociñou hoxe Xulio? Home, con chourizo, ovos ao vaso... Valeume, Luis. Sí, ovos ao vaso. Valeume, Luis. Ti que pensas que vai gañar hoxe? Sinceramente, Begoña, bueno, sempre teño aí metidinha, pero hoxe Xulio me estou ganar. Bueno, ese é o que di Luis de Ourense. Moitas grazas por chamar, Luis, un pico grande. Gracias. Chao, taloiño. Bueno, pois agora sí que chegou o gran momento. Válenos a opinión de Luis, pero realmente que non anda aquí hoxe é Rosa de Noia. Así que, dade máis mans, Rosa de Noia... Espera. Rosa de Noia. Despois de probar os dous receitas complicadas, unha muller que tivo ocas na casa. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, están os dous exquisitos, pero... Julio. Xulio! Vamos! Rosa coincidiu con Luis de Ourense. Os ovos ao vaso ao final foron moi importantes, Moi ben. Rosa, moitísimas gracias por estar con nós. Vale, a vos paseino moi ben. Estamos encantados de que viñeran e a xente xa sabe que mañán cociñamos máis no voltas co prato. Agora queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vemos mañán.